tesouro que buscamos hoxe anda de celebración, non? Anda, anda. Non vai andar, é o día del, non? Desde cando se celebra esta festa ao noso tesouro? Pois 52 ou 53 anos, polo menos. Precisamente vos sodes unha empresa familiar que lle rendedes tamén homenaxe ao tesouro, Pois non? sí, claro que sí. Hai que homenajear, axudarnos uns aos outros, que a festa de cada ano vai un pouquiño mellor, cada ano procurar que isto vaya máis. De feito, vexo que tú estás aquí facendo unha receita que Non paro, involucra... non paro. Mira, A si vou ver. xa a facer, mira. Ajá. Saben moi ben, Ai. Atende que por aquí anda o tesouro, Que será, que será? Leva un pouco de doce. De 12. Canto máis tempo este na taza, máis sabor con a fresa. Ajá. E bueno, esto está que te mueres. Anda! Bueno, Caramba! sí ou sí. O tesouro teño entendido que ten así algunha característica que o fai moi representativo. Por exemplo, o de tingui os labios. Ten un color moi bonito. Se o colles maduriño, canto máis maduro, máis color ten. Bueno, claro, o sabor, evidentemente. O sabor, a textura que ten. Ajá. Claro, se o vendimias maduriño, pois canto máis maduro o vendimias, máis rico, máis dulciño, máis graduación ten tamén. É máis espirituoso. Máis espirituoso, eso mismo. Sheila, tradición familiar o voso tesouro, non? Home, non? Aparte polo que vexo, moi ben acompañadiño o voso tesouro. Home, que mellor que un bo pincho, non? Eu creo que o voso tesouro é tradición familiar e tamén feito na casa, non? Home, hai un bo riñón. Creo que túa mãe anduvo facendo albóndigas para acompañar o tesouro. Tuvenas que facer eu todas. Fixéchelas, tú cantas albóndigas fixeche? Eu xa perdín a conta, Xa vos vexo que andades por aquí catando no tesouro, non? E está buísimo, buísimo. E a tapiña non te dijo nada, isto está maravilloso. Nós somos pioneiros daqui, se empezamos o primeiro ano e non fallamos un. No, que para que isto tamén recetamos médico. No, falaba antes Sheila dos análisis, isto análisis maravilla, non? E os análises fanse antes. Non, moi bon, moi bon. Moi ben, moi ben. Todos os anos aquí. Oiches, Mila, con todas as pistas que demos, eu penso que xa a xente saberá cal é o Eu tesouro. penso que xa saben de sobra, Porque pistas bastante xa demos, non? Che parece? A mí pareceme. Tú sabías que se mandan un WhatsApp ao teléfono do programa poden levar cartos? Non o sabía, pero si é así xa están tardando. Veña, animado. Veña, así como mandades pa vir aquí, os cartiños tamén, pa aquí, pa saca.